Moi ben, pois rematamos agora un arqueolar coa xente da Sociedade Galega de Historia Natural da Zona das Mariñas e eu quería vos preguntar que vos pareceu esta experiencia. Carlos. Bueno, para mí moi interesante, sobre todo a posibilidad de poder ter na man o material, ¿no? Me pareceu estupendo porque é a primeira vez que teño esa ocasión. Entonces, me parece aí moi atractivo. Se vemos aquí algo que nos recorda a iso, por que non vamos a pensar cando menos en temperatura? Toma, esta podemos verla. Mas é moi fácil porque esta pequena ven aquí e si, claro, é que do que se trata é eso, que senón... Pero gases non. Gases sí, porque estos procesos son sumamente contaminantes. Entonces, claro que se gases. Vos fixadevos que o material que falta aí, evaporouse, consumiuse, e entonces eso foi polo aire, non? E Fernando? Para mí é unha experiencia moi vívida ter esas pezas que sabes que teñen máis de 2000 anos na man, entón te decatas das súas dimensións, da súa realidade táctil, que te fai unha experiencia moito máis vívida e que se te queda na memoria máis fixada que ver fotos nun libro ou ler algo, non? E a posibilidade, sobre todo, de facer preguntas concretas de cosas que tes que ou por menos o que tiñen ter un lugar dado nunha bolsa. Temos mostras. Fixémonos na fasta. É castresa. É rugosa, feita a mao, con estes bordes que decíamos tan ben feitos que parecen a torno. Pero está feita a mao. E fixadevos incluso que se miramos por dentro non ten... Temos un amigo que ven de fora que, claro, coa xente local pode haber ese feeling, non? Identitario. Que che pareceu? Bueno, a mí me pareció bien, no conocía este tipo de experiencias y me parece una experiencia interesante porque, bueno, yo soy ajeno al mundo de la arqueología, no tengo mucha idea, y que me expliquen de primera mano todo el proceso de cómo se ha excavado, cómo se ha hecho, por qué han llegado a determinadas conclusiones, por qué no han llegado a otras conclusiones, qué proyectos, cómo proyectan continuar las excavaciones y tal. Pues, realmente me parece interesante que alguien que ha hecho las cosas me explique por qué llegan a esas conclusiones, qué reflexiones hacen y ese tipo de cosas me parece interesante. Moi ben, pois é a verdade que estou moi agradecido que viñerades porque os castros non son dos arqueólogos e as pezas tampouco son dos arqueólogos. Moitas grazas. Até nada.